Os maiores de Utes desfrutarán do seu xantar o 30 de novembro. Logo dos gromos de gastroenterite por mor da auga municipal, a terceira idade xa dispón de data definitiva para celebrar a tradicional comida. O pabillón municipal de Outeis acollerá o sábado 30 de novembro ao xantar dos maiores. As preto de 700 persoas anotadas xa saben cando poderán desfrutar da popular comida logo dos problemas nas anteriores semanas coas deficiencias na calidade da traída de auga municipal. Xa temos unha nova data, vai ser o 30 de novembro, sábado 30 de novembro, tamén aquí na Serra de Outes no pabillón municipal. A xente que xa estaba apuntada non necesita apuntarse de novo, pode vir toda a xente que xa estaba apuntada, non? Posto que non abrimos un prazo novo, porque xa estaba pechado en aquel momento. Bueno, pois eu agardo simplemente que a xente maior que veña, que nos acompañe, que é unha boa oportunidade para ver a xente que hai moito tempo que non ve, a compañeiros, a amigos, a veciños. Tiñamos case 700 anotados, eu agardo que veña todo o mundo. Sábado, repito, 30 de novembro, están todos evidentemente convidados a vir. A participación no evento non deixa de medrar a cada ano que pasa. Comparando a edición anterior con esta, o rexedor da vila admite que notaron certo aumento nas persoas anotadas. Bueno, este ano notamos un pequeno incremento nas inscripcións. É moi importante que a xente se inscriba porque senón, bueno, pois se non se inscribe despois atopámonos con situacións indesesadas porque, bueno, pois evidentemente faise unha reserva para un número determinado de comensais e o que non pode vir é despois máis xente, non? Entón, repito, a xente que estaba apuntada e a que pode vir, bueno, pois espero e agardo que teñamos unha boa xornada. A única condición imposta polo Concello para asistir ao xantar é estar censado no municipio. Non supón gastos para os anotados xa que os custes corren a cargo do goberno local. Admiten, iso sí, que cada ano que pasa destinan máis fondos a celebrar o xantar por mor, di o alcalde, da suba de prezos xeralizada. Aínda así, asegura que se trata dun evento que pretenden seguir realizando moito tempo máis. Como a todo, como custe da vida, tamén nos últimos digamos, edicións, é certo que durante o tempo da pandemia hai que lembrar que non se celebrou o xantar dos maiores, non se celebrou nin en 2020 nin en 2021, pero é certo que se produciu evidentemente un incremento nos custes que, como é normal, non, pois estámoslo vendo en todas as facetas da vida, pois tamén evidentemente ao Concello, bueno, pois lle supón un esforzo económico maior, bueno, poder celebrar e organizar este evento. Con todo, evidentemente, parecenos que é un evento que debemos seguir celebrando,